O último fin de semana de agosto, Ribadavia trasladarase ao medievo coa Festa de Historia os días 30 e 31 de agosto e o 1º de setembro. Ao longo dos días, o municipio enteiro converterase nun escenario histórico vivinte co mercado medieval, o gran desfile ou o nomeamiento dos notables e o baile medieval. Dende o Concello de Ribadavia falounos a concelleira de Cultura, Yolanda Gómez, que adiantou unha parte das actividades programadas para este ano. A Festa de Historia deste ano celébrase o 31 de agosto. Xa días previos, xa estamos todos co preparativos para montar a festa. A parte do 31, que é o día grande, o 30 e o 1 tamén temos actividades. O 30, sí, desde a mañán o mercado artesanal xa estará funcionando, aparte de diversas actividades como todos os anos, como pode ser a representación de Teatro do Malsín, a gran tirada de fogos de artificio, o concerto de festa. E despois o domingo sí que ese día só teremos o que é o mercado medieval. Destacar que este ano volvemos a recuperar o que é o mercado de artesanía, todo por a nosa zona histórica de Ribadavia, é dicir, por o barrio Sudeo, para así evitar que se perda esa esencia, non, de os pequenos postos na zona bella e que haxa algo para visitar, para ver, para dinamizar, para darlle vida ao que é o casco histórico. Entón, contamos que recuperar outra vez o mercado de artesanía nesta zona vai ser moi importante para a festa en sí. Creemos que vamos ter moitos visitantes, como non, como todos os anos, inda que, bueno, hai que ser sinceros, cando a festa é o último de agosto, día 31 como este ano, solese ver un pouco aminorado a asistencia de público porque moita xente xa non está de vacacións. Pero así contamos con moitos visitantes e moita xente a participar. O programa, por falar un pouco del, é similar a todos os anos, o día grande que é o sábado, día 31, pois comenzamos como sempre co gran desfile que sale desde a zona do barrio da Estación hasta a Praza Maior, recorrendo a maior parte das rúas de Ribadavia con todos os cadros de todas as actividades que se van levar a cabo do día, como pode ser o asendere de 22 nenos e nenas de Ribadavia, o baile medieval de donas e cabaleiros, os participantes no torneo medieval que é a tarde no Parque da Veronza, a cetrería, os soldados, bueno, todos os grupos, como ben sabedes, que participan. Eso, pois, pouco máis destacar, saber que como un ano máis estades todos invitados a vir á Festa de Historia de Ribadavia. Tenemos pois grupos novos de animación de rúa, concertos novos, pero que son as actividades básicas, se levarán a cabo como sempre, si tenemos tamén a boda a su día, como sempre, e mercaremos todo ca moneda oficial da época medieval que vai vivirse en Ribadavia ese fin de semana, que será o Maravedí. Bueno, pouco máis que dicirvos a favor da Festa da Historia deste ano. A celebración comezará o venres 30 de agosto pola tarde e se estenderá ata o luns 1 de setembro, co sábado 31 como o día grande da festa. Este día, Ribadavia dará un paso atrás no tempo para regresar ás súas orixes medievais, cun amplo programa de actividades. Dende a apertura do mercado medieval ata o gran desfile inaugural e a boda xudía, os veciños e visitantes poderán desfrutar de torneos medievais, espectáculos de acrobacia e lume, un xantar medieval, concertos e moito máis. Durante a festividade, os asistentes se vestirán con traxes de época e utilizarán os maravedís, a moeda propia da festa, para vivir unha auténtica experiencia medieval.